Bueno, pues comenzamos hoxe un encontro especial para a Academia de Ciencias Veterinarias de Galicia, un encontro especial que pretende gravar e deixar constancia de aquelas persoas senlleiras dentro da profesión veterinaria. Este primeiro encontro, esta primeira grabación, é con don Pedro Vila Arias. Don Pedro Vila Arias é un protagonista viviente da veterinaria en Galicia. Para decir un pequeno e moi breve currículum de todo o que fixo don Pedro, decir que naceu en un 6 de setembro de 1931 en Ribas de Sil, en San Clodio, fai xa casi 95 anos. Estudiou nos Maristas de Lugo, licenciouse en veterinaria na Facultade Veterinaria de León, despois foi especialista en inseminación artificial, diplomado en reproducción, recibeu a orden de o mérito agrícola, especialista en selección mellora ganadeira, etcétera, etcétera. Doutor en veterinaria, presidente do colegio, presidente da Federación, do Consello Galego de Colegios Veterinarios. E o que pretendemos don Pedro, é ter unha conversación distendida que, de alguna maneira, nos contes que como foi unha vida tan intensa, tan longa, que se esperemos que seña moito máis, e, de alguna maneira, nos empeces a contar como foi a túa infancia, como foi esos primeiros anos de vida alá en San Clodio, estudios, recordos, ese porqué de dedicarse á veterinaria. Bueno, para empezar a falar, como foi esa nenez de túa ali en San Clodio, en Quiroga? Bueno, vamos a ver. Eu volvo a repetir o de antes, que hai que subir un pequeno máis o diapasón, senón igual non, a mitad das cousas non as oio. A mí me parece mal. Eu sempre me dice, filla, a ver se me poño algo, e digo que te poño a remenar, a mí sobra-me. O sea, que me sobra, escoito ou quero escoitar, e se non digo, ollo, que non che sei o que me dixexe. O de San Clodio, como podes comprender na época miña, por exemplo, o meu irmão xa naceu en Quiroga. Eu nací en San Clodio porque daquela daban a luz na casa das mais, ou seja, das aboas. Entón eu nací e xa me trasladaron para Quiroga por aí ao mes e pico, xa fun por ali. Había moita rivalidade entre San Clodio e Quiroga porque era igual que Portugal e España. Había o río Sil e depois había un ponte de ferro. Entón era igual que os de Tui e os da Ralla, non? O sea que sempre había ese rifirrafe. E a miña infancia, pois, foi unha infancia, creo que normal, de escola. E gustame moito camiñar, porque cando pasei, como son da época antes da guerra, eu cando se declarou a guerra, pasaban, claro, os republicanos, comunistas e falangistas e tal, e eu estaba na escola de pequenos, non? Os de infantiles. E cando pasei a de maiores, pois, don José Santiago era unha persona xa moi maior. E en Quiroga fai moito calor. A partir de abril, ali xa é moi difícil que non se fría un ovo ao sol. Fai moito calor do demo. A situación é que ao ano seguinte a mí xa me sacaron dali. A mí e a máis críos. E íbamos a unha escola que estaba na parroquia de Ermida. E claro, había 3 kilómetros, máis menos. Parroquia de Ermida dentro de Quiroga, non? No concello de Quiroga. Dentro de Quiroga. Pero que ocorría? Que era unha escola, pois, da parroquia de Ermida, era gratis. A nosotros cobraballe aos pais, non?
Pero, é claro, pero aí non había diferencias, había grupos de estudio, según ibas avanzando, así ibas subindo de grupo, ou te quedabas no grupo de atrás. O sea, eu a geografía todo o que aprendí naquela era porque iba explicando a guerra, según iba avanzando ou retrocedendo, iba pasando polo pueblo tal ou pola capital tal, ou no Ebro estivemos ali tempo largo e tendido. A situación, pois xa digo, íbamos a mañá, 3 kilómetros, baixábamos a comer, outros 3 eran 6, a tarde subíamos outros 3 e volvíamos baixar, eran 12 kilómetros diarios. Con 7 anos ou 8 anos xa vos podedes imaginar. Ibas con xente de 8, 10 ou 12 anos, era un spin continuo, porque era pola carretera que vai para o Caurel. Salías llaneando e xa subir, hasta que baixabas ali un regato que é do Regueiral e volvías a subir hasta a escola. Eso pois foi a miña infancia. Como era unha época en que había moita xuventud, pois a cuestión de veterinaria ten un principio aí, na infancia. Había moitos cas con rabia, e un dos pequenos que había no grupo mordeu nun can. Entón, claro, o can matarono, e dicía, está o veterinario que vai facer tos ao can. E alá marchamos todos, porque claro, o compañeiro que o mordera o can xa mandaron viñar aquí para Lugo e salvou. Puxeronlle antirrábica e tal e cual. Depois morreu, era policía secreta e mataron nun atraco, bueno, o que é a vida. O sea, que o nacemento de interesarte pola veterinaria foi un pouquiño a raíz. Facer autopsia ao can da rabia cando estaba facendo o que mordera o amigo ese. E a mí aquilo marcoume, pero muchísimo. Porque dixo, bueno, cando empezou a explicar o que iba a facer, que tiña que mandar a cabeza para aquí para Lugo a sanidade. Laboratorio. Pero claro, empezou e dixo, bueno, vamos a abrir tamén el tórax, el estómago e tal e cual. E todo isto, según el falaba castelán porque era santanderino. Tal Picatoste. Picatoste. Conoceréis el cuadra un sobrinho del. Sí, a mí me sona o apellido Picatoste, sí me sona. Porque estiveron os dous irmãos en Quiroga, Julio e José. Entón a situación era que empezou a dicir, bueno, pues vamos a ver esto, vamos a ver aquello. E claro, según iba falando, antes de abrir nin ver nada, efectivamente aparecía todo o que dicía, aparecía no can con rabia. E claro, eu dixo, me cacho na mar, este tío é un bruxo. Un bruxo porque adivina o que vai a topar. Si esta persona, sin ver nada, sabe o que hai aquí, eu cando vou ao médico, díceme onde te duele, te palpa aquí, e isto e aquello, o sea, que isto, a medicina sabe moito, pero este home sabe máis. E aquilo quedou marcado. E claro, hubiera estudiado ou veterinaria ou gustábame tamén dereito, pero fume por... Pero dai de Quiroga, porque ves aquí a Lugo a estudiar. Con cuánto... Vine a estudiar aquí por unhas circunstancias. Eu partí en este brazo, o sea, que hai unha figueira, que conservo unha filla desa figueira, está en Barreiros, para recordarme, Pedro, non te subas aos árboles, porque é peligroso. E caen, partindo, caen desde unha... Claro, as figueiras son moi falsas. Era no verão, e claro que os máis ricos, son os que están xa moi pinsecos, como le chamábamos ali, non? Eso é azúcar puro. Rompeume a rama que estaba apoiado cos pés,
E en vez de descolgarme, seguín amarrado e rompeme tamén de arriba. Caín encima del, era unha finca que estaba con sembrado, e rompín o cubito e o rabio. E estuveche unha temporada bastante mal, non? Externa, que é outro tinglado. Eu son un milagro viviente. Sí, porque iso tamén foi todo o que che pasou foi... Vim para Lugo, dali fixo as primeiras curas, mandaron para aquí, estuve internado por máis de mes e medio. Un día chama o doutor a miña nai, que era que estaba comigo, que tiña gangrena, que había que amputar o brazo. Que había que amputar o brazo. E a miña nai dixe, se espera mañá, que pasará? Bueno, pois en vez de amputar por aquí, montaremos por aquí, ou máis arriba, por la zona onde este sano o brazo. Pois espere. E claro, ao día seguinte, a fiebre continuaba exactamente igual. Pero a volta de 2 ou 3 días xa empezou a baixar. Ao non subir, o médico tamén esperou. E a miña nai pois, ofreceu sair descalza desde Quiroga aos Milagros en Ourense, en Maceda, que debe haber 80 e tantos kilómetros, descalza, por camiños de pedra e carretera da Moa que pasa por Caldelas. E outro orientamento que está antes é San Juan de Río. E xa digo que... Pero entonces dices que tua mãe se ofreceu a ir, e foi, obviamente, claro. Pero, claro, ofreceuse a ir e desapareceu a gangrena. O sea que o brazo está mal, pero está. Entonces, cando estuve aí, o médico, que do sanatorio que estaba, xa non existe ese sanatorio, ese estaba ao lado do goberno civil antigo, na plaza de Santo Domingo. Facía a esquina, ali onde estaba o baloncesto e tal, empezou ali. Tiña o campo de Frente de Juventudes, e ali, eu desde ali, un ventanucho, vía, era moi aficionado o practicante, e puñeme nunha silla, e polo ventanucho víamos os partidos de baloncesto. E xa digo que o médico ese foi o que lle conseguiu ao meu pai, aos seus meus pais, non? Que estudiara. O brazo, claro, quedaba mal. Eu estuve facendo curas máis de ano e medio, Eu estaba co cabestillo, porque ten aquí fractura aberta, operarme 40 veces, en fin. Que a cousa, xa falando un pouquinho máis rápido, senón non sei, teremos tempo para falar todo da miña vida. A situación é que empecé o bachiller nos Maristas, fixen aí o ingreso, escribía ca zurda, xoguei a bolas ca zurda, ao Palón de Roma ca zurda, porque este non podía, estaba paralizado. Por iso eu non teño este xogo, este non o fago. Teño os dedos retraídos, porque puxeronme unha bola aquí durante ano e pico facendo curas, e cando quixen, claro, facía así, estirar os dedos, pero claro, o brazo así, en cuanto me sacaron o tinglado, a rotación, que depois tamén rompín esta deda e queríame operar e estirarme os tendóns e tal a cual, e dixe, bueno, ahora xa hasta o bisturí xa o manexo para que depois non quero máis complicacións da miña vida, non? O sea que deixamos a cousa así. Porque eu fui algo trasgo, non algo moito. Eu andábamos os máis avanzados de toda a tropa, ali estaba Pedro Vila. En fin, o sea que estudiei o bachiller nos Maristas. Si, despois, claro, unha vez que acabas os Maristas, é cando decides facer veterinaria.
Porque aí xa era veterinaria seguro. xa, estudiando aquí nos Maristas, xa era veterinaria seguro. No, veterinaria seguro se tu teva a carreira, Sí. porque depois tamén hai un interrogante, Aí quería chegar. estudiaría veterinaria, e que eu despois tamén fui futbolista. Exactamente, aí quería chegar ao tema de cando tens esas dúas posibilidades, porque se me tes comentado, incluso puideche chegar a futbolista profesional. Eu cando cursaba sexto, pois fixábame a gimnástica lucense, que estaba en segunda división. E nosotros estábamos en terceira, que era o Polvorín. E xogábamos partidos, pois, todos os jueves. Eran partidos de entrenamento. E claro, cando foi que me fixaba a gimnástica lucense, eu escribín ao meu pai. E meu pai, pois, o de sempre. Estudia que é mellor, porque esos son uns anos, e depois que faz, isto e aquilo, dándote as explicacións normais de un pai, non? E claro, eu aí, non é que lle fixera moito caso ao meu pai. Eu tuve uns pais moi bons. Digo moi bons porque a mí nunca me pegaron. O meu pai nunca me... Era cando había algo que falar, isto e aquilo, era o razonamiento. E por que haces isto, e por aquello, e por que tal, isto non pode ser así. E comíamos un frente un do outro. E eu sempre dicía, non se levantará e me dará un bon sopapo, porque era o home do raciocinio. Porque se debe de fazer as cousas dun xeito e non do outro. E claro, o facer dun xeito era facelas ben, e do outro era facelas mal. E claro, eso era tal. E a mãe, pois era da zapatilla, pero non me collía. Entonces, a zapatilla comigo iba a poucos sitios. Eu aprendí a nadar aos 5 anos, porque nos escapábamos ao río. En cuanto dormían a siesta, porque ali madrugaba a xente, depois pola tarde pois, dormían a siesta, pero siesta de pijama. En cuanto xa estaban dormindo, Pedro, o meu irmão, quedábase na casa. Pero Pedro, que é un grupo de 15 ou 20 mocosos, non íbamos nin ao Quiroga, nin ao Sil. Íbamos á presa que salía do Quiroga, que iba para un prazo ali, que era a minha xida dos Condes, pois era dos Carujos, que nos daba por aquí xa, non a salida tampouco da presa, ou sea, onde salía a Chapacuña, senón onde pasaban os carros para coller a erva, recoller a tal, e ali dábanos por aquí, e cando aprendías xa baixabas, metíaste xa no Quiroga, e depois xa ibas ao Sil cos maiores, porque senón collente polos pés e o río. O sea que aí, ou aprendías, depois se non aprendías, tirábanse por ti, ibas para o fondo, arriba e tal. Pero, e non vuelvas hasta que sepas. O sea que dicíanche sempre as cousas así, e xa digo, que do fútbol, pois eu, cando me ofreceron o fichaje, eran 750 pesetas ao mes. Estou hablando do ano 48, 49. Hai que ser que eso eran moitos cuartos. Moitos cartos. E se xogaba 3 partidos na temporada, pasaba a cobrar 1.500 pesetas como os titulares. Entón, eu dixenlle que ficha, pola ficha que quero que me pagaban. E dixeronme, aos de Lugo, non le pagamos ficha ninguna. Aos que éramos do Polvorín, que xa fixeron tamén algún máis. Entre eles Cafó, Chava, Sánchez, bueno, eu me acordo ahora Aí estás falando cando estabas facendo sexto de bachiller, xa, o último ano. Cando estabas o último ano de estudios antes de marchar para León. Non, era en sexto, de sexto, depois viña sete. En sétimo eu seguín xogando. Había sétimo tamén. Claro, e iso foi o que me fixo dar marcha atrás, que me fastidiaba que non me pagaran a ficha. Por ser de Lugo, oi, debíanche pagar igual que os demais, como mínimo. Eu xa non dicía máis nada, pero por lo menos que se darán algo de ficha, que non, aos de Lugo nada. E dixo, bueno, pois logo facerle caso ao meu pai. Entonces, claro, seguín estudiando, terminei o bachiller, marchei para León,
e seguía xogando co polvorín. E xoguei ca ginástica, ca cultural leonesa. Exactamente, tamén que a cultural leonesa, non? E tamén queríame fichar, virme xogar e tal e cual. Eu xa digo, non sei se era bon, se era malo. A mí o que me gustaba era correr atrás de algo que rodara. E pasaba de maravilla. Eu nunca cobrei nada. Nunca cobrei, o sea, cando me chamaban para ir, por exemplo, en Asturias íbamos moito, porque onde había mineros, había algún equipo de terceira como mínimo, de aí para arriba. A terceira, o segundo, e depois xa, claro, o Oviedo e o Gijón xa que estaban en primeira. E aí sí que eu estuve dudando se seguiría estudiando ou non. Pero aí xa estabas na facultad. En este momento xa estabas na facultad, en León. Xa estabas en León. Aí tamén, outra vez, outra duda de seguir estudiando ou dedicarte ao fútbol, non? Xa ca cultural. A cultural leonesa, sí, sí. Entonces, eu cando estaba xa estudiando en León, mandábame un aviso de conferencia, oi, vai a Centralita, e tal. Entonces, claro, iba para lá, e dixo, oye, que hai que ir a Asturias ao Felguera, ou a Trubia, ou a Langreo, ou que fe, e eu collía o tren, e aí, iba para o hotel, e eso, claro, esos gastos pagábamos. Eu iba a todos os lados. Onde había tren, iba en tren. Onde había coche, iba en coche. Por exemplo, a Zamora, a Palencia, a Santander, porque daquela estaba en terceira tamén, o Salamanca, todos estaban en terceira. E cando foi que fun a facer a cuestión, daquela época andábase bastante, non había, chegaba, tomábamos un café o día que chegaba o giro. E claro, invitaba só, tamén te invitaban a ti. E o que estaba, íbamos a un café ali de Ardoño II, o Flor. Estaba casi en frente do Salamanca, pero ao lado casi do Banco España. E a directiva de aquí e dali quedaron de acordo de que eu fora a entrenar ca leonesa. E non fun, claro. Había prácticas, había tal, e había tamén que estudiar, que non, as cousas se regalaron, non las regalaron, eu creo que nunca en ningún lado, con respecto aos estudios, non? Entón, a situación aí, pois era que te metías ao ir tomar café, íbamos aí de vez en cuando. Xa digo, se cuadra 4 ou 5 veces no mes, porque cada un que recibía o giro pagaba. Éramos 4 ou 5 do grupo que eran gallegos, éramos todos gallegos, menos un que era asturiano. E a situación aí era, pois, que me viu, claro, xunto de min, e me dixo, tú eres Pedro Vila? E dice, pois sí. Pois mira, queremos hablar contigo, yo soy de la directiva de la cultural e queremos hablar contigo e tal. E bueno, puxemos un día que non tuvera prácticas, nin tuvera gimnasia, nin religión, nin nada, porque había, claro, dábalas pola tarde. E un día tal, e ali fun a junto deles. Tiñades gimnasia e religión na facultad? Tiñades gimnasia e religión na facultade? Había religión, había política e había gimnasia. Eran as tres Marías. Bueno, pero as había, eran asignaturas. Había que cursarlas. E a gimnasia había que saltar o piltum, e había que saltar e correr, en fin. Nosotros todos, en vez de dormir a xesta, había ali un grupo de vascos e outro grupo de gallegos, comprábamos a escote unha pelota, e no campo de San Francisco, que era onde estaba a Facultad Vella, ali non había edificio ningún. E ali era onde xogábamos un partidinho e tal, e xa xogábamos e corremos bastante e tal. E claro, efectivamente, tes 18 anos ou 19 anos, e boa falta se foi a ti, a entrenar, nin nada. Pero ben aí e tal, e efectivamente, fui xunto deles, e ali sí que estuve a punto de deixar a carreira, porque, claro, que me querían fichar, isto e aquilo, e dixo, bueno, que sueldo me iban a dar e tal. E o sueldo que me ofreceron, eu quedei sin fala.
Se eran palabras maiores, non? Eran 2.500 pesetas ao mes. Pagaba eu 12 ou 14 pesetas de pensión. Claro, se eran Con palabras 18 maiores. anos. E con 2.500 pesetas ao mes, dixo Pedro, a carreira non vai a ningún lado. Pero eu pensei no tamén e dixo, bueno, tal. E como vía que deixen fala. Non me extraña, claro. E depois, cando vi que dudaba e tal, dice, bueno, mira, aí tiña dúas cantidades que non sei cual delas era. Unha delas é, ofreceme de fichaje 45.000 ou 55.000 pesetas. E aí, eu xa digo, Pedro, tierra trágame. Compraba un piso daquela... Claro. Eran moitísimos cuartos. Era unha cantidade, joder, que fago eu con esos cartos? O rei do mambo, porque xa me contará. Claro, pero aí está o que ante esa, entre comillas, tentación, que é unha tentación, claro que sí, al final decides seguir... Sí, pero é que tens que decidir cando eres ainda un crío. Xa. Entonces eu dixenlle que volvía, que tiña que escribir ao meu pai, porque daquela non había teléfono, había teléfono en Quiroga, pero na central, pero non había teléfonos nas casas. Entonces foi cando me dixeron que había 3 xogadores da cultural que estaban estudiando veterinaria. E eu, claro, escribí ao meu pai. A contestación foi a mesma. Dices mucho dinero, indudablemente, pero claro, es una borrada que dejes la carrera, pues bueno, o de sempre dos pais, non? Pero eu xogaba no equipo da facultad. E o capitán era un tal Gutiérrez, chamábamos Guti. E dixe, me cacha na mar, teño que preguntarlle a Guti. E claro, daquela, había tamén a cafetería, iba nadie. Estaban, se querías tomar un refresco, alguna cousa, se tiñas sede, porque se non ibas a outro lado, cobrabanche máis. Non había cartos, a cousa era así, non lle damos máis voltas. E a situación, cando foi deso, pois, sempre ao salir, pois estabas ali no Paraninfo, estabas ali fora no xardín que había, ou tal, e vino. E dixo, oye, Gutiérrez, conoces a estes señores? E dixo, mira, non sei, e somos además moi amigos, porque ele, que era socio da cultural, de vez en cuando tamén lle daba alguna entrada para algún amigo del, ou que fora, e tiña moita amistad. E dice, e en que curso va? E diceme, pois mira, va en segundo, pero sei que tiene asignaturas de tercero, de primeiro. Daquela pasábase con 3 asignaturas, pasabas curso. E eu dixen, pero ese empezou contigo. Ele estaba xa en cuarto. E dixe, sí, empezou comigo. E el outro, pois el outro va en primero. Nos decimos, no tenemos a amistad que tengo con el otro que foi compañero mío de tal. Pero sé que va en primero. E del outro non sei, pero calculo que tamén. E dixo, Pedro, non era compatible unha cousa deixo o fútbol, porque é que non era. Non sei se tivestes o biólogo que era oficial do exército. En biología, que profesor tivestes? Non estivestes en León? No, tú sí, en León, sí. E ti? No, en Madrid, eu estudei en Madrid. En Madrid? En Madrid, sí. Era... Bueno, pois o biólogo era oficial do exército. Sí, pero xa non me acordo. Non, sí. Pois podera ser. Xa era un señor maior, pero... Non sei quen lle dixo que xogaba ao fútbol e cada lunes chamaba, porque o resto se qual chamaba 2 veces ou 3 no curso. Sí. E a ti todo... E cando dixeron eso, todos os lunes, a ver, el futbolista. E claro, o futbolista levantabas, ao principio non sabía que dicíamos, pero eu tiño 197, éramos 200 e pico no curso. E naquela de primeiro había enfrente da mesa do catedrático e depois había 2 laterales.
Eu estaba claro, no do fondo. A ver, e claro, ao principio dice a ver que se estábamos ali 20 ou 30. E claro, tanto señalaba, eu dixo, sí, usted. Para preguntarche cousas técnicas. Preguntame las técnicas. E dixe, pois mira, non la sé, tal, non pude estudiar, isto e aquilo. O sea que todas esas situacións traxeron como consecuencia de que estuvera xogando solamente o primer trimestre, porque a partir de terceira vez que me chamou así, a mí jorobábame que se rillen de min. E encima el que se cachondeara, porque era un cachondo mental. Gozaba pues, meténdose cos alumnos. Eu entonces o que facía era coller os apuntes e a bioloxía, que era un monstruo, e tal e cual, no hotel, no camiño, no tren, en un coche, pum. E no hotel, pola noite, dándolle caña. A terceira vez que lle contestei, xa non volveu a chamar. E dixe, coño, de todas formas estudiei bioloxía, toda que se pode estudiar, e genética, e non sei, bueno, non sei que outra, eran tres asignaturas no que daba el. Porque me chegou hasta o gorro, porque claro, el dice, moi bien, xente, e eu vía que facía así, e joder, un cero. Claro, de que non o vías, que estaba na altura, eu sentado, pero un tío que che fai así, e joder, non é un 10. Entonces acabouse, dixe Pedro, cando xa veu o segundo trimestre, pois xa parei de xogar. E a carreira do fútbol, pois, quedou arrinconada. E xa, despois, xa, unha vez que terminas a carreira... Claro, espera, entonces, acabas a carreira, como aquí, no 57, e xa volves pa aquí directamente a traballar a Lugo... Viñen para Quiroga. Viñeche pa Quiroga, pero Quiroga era a túa casa, pero para traballar ou para... Bueno, eu tuve unha sorte. Eu sempre tuve moitos problemas e moitas desgracias porque están aquí. Pero digo que sempre tuve moita sorte porque eu desde terceiro iba ali os veterinarios. A feira de Quiroga era unha feira moi boa. Raro, eu non acordo despois de que estuve en Ebre traballando xa. Viñeron xente que traballou. Pero antes vivían do oficial. Había matadeiro, había destas de xamós. Secadeiro, sí. Secadeiro de xamós. Depois había dúas demonios de... Lecherías ou que? Que eu desde terceiro, o veterinario que estaba en San Clodio, en Riberdesil, non é que xogara ao fútbol, pero gustaballe moito o fútbol e formou equipos de pequenos de fútbol para enredar. E non sei quen dixo que había xogado ao fútbol, e un día paroume, 2 días, porque claro, era raro o día que non iba a ver aos abuelos. Estuvemos falando e tal, e díceme, pois, todas as vacaciones ese facía clínica. Era un asturiano, un tal Higinio. Non se me olvida o nome dele porque era un moi bon profesional e boa persona. Cando chegaban as vacacións, ali me iba eu con el. A facer prácticas con... Sí, facía, claro, en terceiro xa había médica, había tal, imagínate, un tío que sale xa, cando a primeira vez que me deu fonendo, porque él, en cuanto miraba e tal, le pedaba, a ver, escucha aí, por onde miré yo e tal, xa me dicía antes, vas ponendo el fonendo e vas mirando el corazón, el pulmón, esto e aquello. Si hay que hacer una otra exploración, tú lo que ves, que hago yo, lo haces tú también. A ver qué notas. E claro, a primeira vez que me dá o fonendo, cando xa marchábamos para outra consulta,
ou para a casa, porque dependía se había máis seguido, pois facía igual, nunha ruta igual facías 2 consultas ou 3, porque había moito manciñeiro. Claro. Entón a situación, díceme, el que escuchastes e tal. E dice, pois mira, ras. Como ras? Sí, eso foi o que escuché. E dice, pero hombre, eso es el pelo contra el fonendo. Que raspa. Entonces, que escuchar más allá. Tú aprieta bien el fonendo y ya verás que ya si ras ya no existe. Ya verás como escuchas ya cosas. Y efectivamente, todo eso parece que non é malo aprendendo a base de facer, non descoidarse de facer. Entonces xa digo, cando terminei xa a carreira, xa avanzando un poquinho no tinglado, o primeiro que me dixo el, porque xa seguimos levándonos ben, el viña a traballar aquí e tal, e dixo, mira Pedro, tú si te llaman de aquí de San Clodio, ven que non hai problema, porque cuanto máis haya veterinarios trabajando aquí, menos manciñeiros hai. Pero yo voy a ir a Quiroga, Si me llaman, tú ten la completa. En Quiroga non había veterinario en Quiroga daquela. Había veterinarios, pero é que non traballaban. Vale. Solamente o Traballaban oficial. os manciñeiros. E cando veu el, empezou a traballar. O sea, eu que acordara, íbamos de Monforte, un tal don Albino e don... non me acordo como chamaban outros. Había en Monforte daquela, había 2. Depois houve 3, cando chegou xa carretero. E a situación, pois, é que te encontras así, é que ocurría, claro, eu non podía recetar. Non estaba colegiado, pois na farmacia dabanme, claro, medicinas, pagaba e tal, pero eso non pode ser. E aí volve o fútbol. Sí, porque todo, a vida é unha roda así, é unha roda que non se debe un de apear dela, porque se apear dela, bótate fora. Entón a vida, hai que todo o entorno, hai que conservalo, xa falimos dos amigos, eses hai que, non deixes nin escapar, hai que apretalos. Que ocorriu? Que chegou aquí ao colegio, vengo a colegiarme, estábamos na calle Aguirre, no número 18 primeiro, porque depois pasamos o 20 ou 22 segundo. Palmeiro, que era o que estaba de oficial primeira no colegio, dice, non te podemos colegiar. Dice, por que non? Se termina la carrera, que hago? Gastar el dinero de mis padres conmigo y yo mirando para el aire. Cuando puedo trabajar, que de hecho, y además expliqué y todo, dice, no, es un partido cerrado, no puedes trabajar. Que non podías traballar en Quiroga. Porque daquela había casi todos os partidos cerrados. Porque o que tiña que non traballaba non quería que traballara nadie. Claro, o que era xa veterinario titular, pois iba a lei e tiñese que aguantar, porque non podía dicir non traballes. Entón, de feito, de Monforte non dicían nada. Asunto que me volvo para casa, que as orellas gachas, pero depois, cando chego, xa iba no tren, se me cacha na mar, pero se isto, o que fora, había sido presidente do Polvorín, era inspector de Hacienda. O fútbol, a conexión futbolística, aí ven. Eu dixen, me cacha na mar, como daquela xa Hacienda, a todos as profesións, o que facía era mandar X millóns de pesetas para repartilas entre os colegiados, que non se pagaba nada a Hacienda. A Hacienda decía, bueno, pois 20 millóns para os colegios de veterinarios. E había unha comisión que era, na cual eu tamén formei parte dela nunha ocasión. Repartíala co resto
dos que traballaban. Aí nosotros, pois, estaba un de Bóveda en Bóveda, e un de Sarria en Sarria, e eu en Quiroga. Pegábanos unhos paus, eu, a proporción do que traballaba, comparado cos de aquí, me acordo ahora como le chamaba, que había os que estaban en matadeiros, estaban tal, que ganaban todo o que querían, casi pagábamos outro tanto como eles. Pegaban unhos paus para que non traballaras. Entonces a cousa é que se pasa mal, pero eu acordéme de don Delio, viñeme hasta aquí, pedí audiencia, e claro, ele xa non me conocía, pois claro, pasaranse a 5 anos, 5 anos largos, claro. Cando dixen quen era, foi de Polvorín e tal, contei a historia, e dice, marcha junto Palmeiro y que te colegie, que lo digo yo, que si no ya nos veremos más adelante. Cheguei ali, contei a historia, ao momento salín colegiado. Porque, claro, diría, en vez dos millóns que pasan, pois escribir con tenedor, non? Serán 40 ou 80 ou o que sea, non? E Pedro colegiouse, desde aquela xa traballou. Entón, daquelas, os veterinarios oficiales poucos traballaban na clínica. Os veterinarios nomeados, os oficiais, poucos facían clínica. Que traballaran daquela, cando eu terminei, pero moi poucos. Eu, de feito, estuve ali traballando por cerca de uns 3 anos e pico, 4. Pero claro, aí despois marchouse Higinio, marchouse para Asturias. E fixo a tesis doctoral, por aí xa con uns 50 e tantos anos, sobre a leche ao macho porque é tóxico. E se o comen, morrían. Había que dar tratamento tal. E fixo sobre eso. Eu vino na revista Neosan, porque depois non o volvín a ver. Pero depois estuve de interino en Ribas de Sil. Estuve ali hasta que me viñen para aquí, para Lugo. A primeira entidade que tuve foi a de Ribas de Sil. En Quiroga traballabas, digamos, por libre, e a primeira entrenidade en Ribas de Sil. Que enfermedades viades ali con máis frecuencia? Claro. Nesa etapa, cales eran as enfermedades que viades con máis asiduamente? Ali había moito porcino. Moito porcino. Eu sabía que as feiras eran 2 feiras ao mes, o 10 e o 27. Eu sabía que o día 12, ou o 11 xa, ou o 28, ou o 29 ou o 30, eu ia ter consultas de porcino. Ou de malroxe, ou de peste porcina africana, ou do demo, porque había bueno, as pestes de... Claro, xa había que vacunar, e había que, en fin, eu vacunei moito porcino ali. Depois tamén, a primeira moto que comprei foi dunha vacunación de grasopeda. Claro, claro. Porque esa era tamén unha curiosidade. Como vos moveades? Porque a mí me ten contado Boñar, te acordas de Boñar, de Maximiliano Boñar? Sí. Que iban a cabalo, que ten ido por os montes de Ourola a cabalo. Vos chegaste a ir a cabalo? O que pensabas que eu iba en bicicleta no val, iba en bicicleta. Pero que despois a serra iba a cabalo tamén. Porque sales do val e o que había era pueblo. Eu chegaba a Seara, por exemplo, que foi a Seara, era de Quiroga, depois foi de Caurel e agora volveu a ser de Quiroga, e sigue sendo de Quiroga. E eran 40 e tantos kilómetros subindo todo, enquanto saías do val, e subi, joder, levabas 3 horas o camiño, se ibas andando. Só que era unha odisea. A profesión, como digo eu non teño máis que agradecementos para ela, porque aparte de atopar moi bons amigos, fixen o que quixen con ela, porque puiden facer outras cousas. Dediqueime ao que eu quería
dedicarme, como foi a reproducción. Por iso fixo toda esa cousa de mellora ganadera e todas as tingladas que hai, por iso as fixen porque era o enfoque que eu quería levar. E a partir de aí, eu, pois en fin, estuve en moitos sitios. Si, a decisión de especializarte en reproducción, eso que desde o principio xa, desde a facultad... De principio, o primeiro que fixen foi no ano 57, fixen a especialidade de inseminación, especialista en inseminación artificial, en Betanzos. Coas festas, chegamos ali, estaba no final das festas. Agosto. No posto aplicativo que había ali, en centro primario. Bueno, ali pasámoslo bomba. O de San Juan de Río, estuve facendo tamén un curso comigo, ou eu con el, que era maior que a min. Iba ás feiras, e depois cando iba, depois das feiras para lá, iba con cartos frescos, e había sempre, gustaballe moito a partida. E había outro tamén que estaba ali, que era de Santander, que lle gustaba tamén moito a partida, e outro que era asturiano. Ese era moi alto, e puñase detrás do outro, daballe as señas ao outro tal. E tomábamos café todos a conta del. E era emperrado en que tiña que ganar, porque gustaballe xogar, e que tiña que ganar. Por eso digo eu que a profesión, eu estou encantado que son veterinario, defendería a profesión veterinaria en todo o que puden, e non traballo de veterinario porque xa o corpo non pode, nin a cabeza tampouco. Pero a situación, porque ora pásmame o que eu vou de vez en cuando ao colegio, porque veñen revistas para o colegio e tal, e ven algo de todo o que é diseminación, eu leo. E mesmo sei o que están facendo aquí na estación pecuaria no Censira, iso é unha brutada o que avanzou a reproducción agora. E a selección que está facendo aí de sementales non hai nin sitio de España. É o mellor. Os de aquí son uns faquires. Está aí, bueno, hai moitos, pero como se chama agora? Areas. Aí o que está en xenética está Javier. Javier Viana. López Viana. López Viana. E despois está Alejandro Fernández na outra parte. E despois outra é Mauricio. E despois está o... Sí. Héctor Areán e Rubén. Areán, aí dice Areán. Entón igual é Héctor. Areán, dixo Areán. Héctor Areán. Héctor, o mellor. Héctor Areán. Dice... Temos cuantos vos aí, sí. Pero contanos un pouco do principio da inseminación artificial, dos primeiros circuitos, de primeiro que fuchedes tamén, estás dentro do grupo ese que pionero en poñer a inseminación artificial en Lugo, iniciala, non? Eso foi unha loita a brazo partido o empezar a facer a inseminación. Porque que había moitas paradas, os paradistas normalmente eran de casas boas, unha parada non tiña calquer persona, tiña unha boa propiedade, e a cuestión era que era unha guerra a brazo partido, aí non había nada que facer. É unha situación que corría, que iba ao principio que vías era esterilidade, pero vías pasar as vacas eu abría o centro todos os días. Tuve un centro secundario en Quiroga, que por certo viña aquí para que me deran as doses seminales, o sea, que me deran, que me venderan, claro.
e como non había coche de liña, que non facturaban. Porque daquela ainda eran refrigeradas, non? Refrigeradas. Sí, durante bastantes anos. Cando veo congelado, eso xa foi unha delicia, porque podías levar as que querías, cando querías, e non te quedaba. Como foi esa primeira inseminación artificial? Se te acordas de como foi eso de chegar a un gandeiro e facer a inseminación artificial? Porque debía ser unha cousa completamente novedosa, non? Bueno, claro. Eso, cando eu que máis recordo, foron precisamente como as vacas que, por exemplo, tiñan problemas normalmente de esterilidade. Que se había brucelas, que se había tricomonas, que se había o demo, tan galladas, pois tratábalas, unhas recuperábalas e outras non. Esas normalmente volvían, porque eu, claro, a miña recomendación era que volveran para inseminalas. E algúns igual non volvían, pero outros volvían. E a partir de aí empezaron, porque eu depois as dos seminales do centro de Quiroga recibías de Pueblo de Brollón. De Pueblo de Brollón, sí. Que eran dos agrónomos de Mabegondo. Que era Sao de Bon, non? Porque tiña ali unha finca con ganado e tal, que iso é outro partido onde podíamos ver aí no libro o que está ali, a cuestión de porque ainda non está a xenética avanzada. Porque non está a nivel da de vacuno ou de animal, non? A situación, xa digo que cando empezaron a aparecer os xatos por ali, eran os xatos que se diferenciaban pero de todo o que había no alrededor. Os xatos da inseminación, non? Inseminación. Porque non é que foran curós, pero é que eran o doble das paradas de ali. E que ocurría? As paradas tamén, ali por exemplo había, a Rubia Galega non había, era normalmente de... Frieiresa. A Frieiresa. E entonces aí a cuestión era que, claro, o que para pagarlle os tratantes dicíalles que non lle podían pagar o que pedían porque esa carne non valía para comer, que se desfacía no plato cando se tal, que como era artificial e tal, que eso non valía, o sea, que eso non vale. Para criar eso pode ser moi bon, o sea, pero para vendela despois e tal, vanos protestar despois o que a leva, o sea, que eso non pode ser. Eu levo xa porque eres un cliente meu, de vello por aí. Facíanlle de favor, non? Compralas facéndolle un favor. Sí, facéndolle un favor era a compra. E claro, había unhas diferencias grandes. E depois, cando me viñen para antes de Ulla, pois aí tuve un problema en Monterroso. Porque a min, eu cando me viñen de Quiroga para Lugo, foi para os sindicatos, para a Casa Sindical, como o SEU, era o SEU, pode ser, sindicato, bueno, que tiña un equipo de veterinarios. A sindical, que se chamaba antes a mellor. E que estuvera Platero, Alfonso Platero, e Díaz, un que era de Cospeito. E eu con Platero levaba moi ben, porque xa o conocerei que en Lugo, ele estudaba, era maior que a min, estudaba cando eu fui en primeiro para León, cursaba xa cuarto. E depois estaba Díaz, que se terminou en León, e ese era de Cospeito. Por eso, cando fui eu para o sindicato, cando deixaron eles o grupo, que pasaron a
o laboratorio pecuario de ganadería, pasaron os dos, o Fidel Díaz e Alfonso Platero. Entonces, me chamou o Platero e dixo, isto en Lugo se te interesa. E Pollán, que era de Cospeito, tamén o chamou. Pollán había sido compañeiro meu do curso. E aí atopámonos os dous na casa sindical. E estivemos por toda a provincia. Facíamos de todo. Menos... Pero toda a provincia, traballando de veterinarios ou... Que facíades? Claro, que era... Nosotros chegábamos a un o sea, Sí. o do sindicato mandaba que tiña un equipo e tal disponible. Sí. Entonces, dices, bueno, pues hai que ir a Caurel. E ali collíamos a furgoneta que tiñamos, que era heredada xa dos anteriores, e levábamos un equipo de a brucelosa tal, facíamos rápida. Ali, e depois, bueno, exploracións e tal, pois xa era o que máis escribía. Eu esforteime de fazer exploracións. Pero facías clínica, entonces, ou... Sí, facíamos patología. Pero unha especie de campaña de saneamento de algunhas enfermedades ou que En era? algún sitio, igual estabas de brazos cruzados. Pasabas o día ali, na parroquia, e non vira nadie. E noutros, pois, hasta che traían pitas. Dependía aí na zona hacia Villalba, a que ven ao ayuntamento siguiente para lá. Xermade. Aí trouxeron nos pitas. Pero claro, habían feito tamén, era das primeiras parroquias que fixeron a concentración parcelaria. Pero era como un veterinario ambulante. Nosotros, claro. Nosotros íbamos a... Quen decidía onde tiñas que ir? O sindicato decidía hoxe vades aquí, mañá vades ali ou como era? Sí. Nosotros chegábamos, facíamos o ayuntamento e xa había outro preparado. E ao facer aquel, claro, facíamos unha segunda volta. E acordaste das enfermedades que mirabades? Que enfermedades mirabades cando ibades des? Non vamos a ver, eso estaba organizado. A única forma de saber como iba o que facíamos na primeira volta era facer unha segunda. E claro, unha segunda facíamos normalmente despois de ir a outro ayuntamento. As segundas voltas normalmente facía eu, porque Pollán vivía en Cospeito e viña. E eu xa vivía en Lugo. E claro, eu non iba ir a traballar a Quiroga. Que ocorría? Dixe, Suso, vaite para casa e tal. Pois eu farteime de facer exploracións. Se estaban preñadas, se non estaban preñadas, ou sea, se estaban con patología, ou sea, o que había. E Suso anotaba. Aí non había inseminación. Non. Eso non. Aquela era solamente a patología. Porque Suso tamén tiña un centro secundario en Cospeito. O sea, habíamos deixado a inseminación hasta que eu depois había feito tamén Monterroso, Taboada, Palas, toda esa zona. As zonas boas, salvo raras excepcións como eran esas, habíamos feito xa os outros. Eles fixeron todo o que era chá. Vale. E nosotros a montaña quedou para nosotros. E depois a máis tal foron, o sea, pero tamén ten montaña, Chantada, tamén fomos a Chantada. A zona esa collemos todo de arriba para baixo, hasta a zona de Friol. Entonces eu, cando me dixeron, cando o Daxo me dixo, olha, isto te interesa, pois, márchate para Monterroso antes, ou Taboada, que era el circuito que... Claro, eso foi despois de... Cando xa estabas aquí en Lugo. Foi cando despois volviche para Antas de Ulla. Cando estaba, deixei a cámara e marcheme xa para Antas. Marcheme para Antas porque, como conocía as tres parroquias, Taboada, Antas e Monterroso,
E dixen, voume antes, que é un puebliño que está moi ben, e bueno, de feito estuve ali casi 5 anos. Tiñas un circuito. Sí, que circuito. E entón a situación é que os de Monterroso parecelles moi mal. Pareceulles mal que non foras para ali ou que? Porque puxen a residencia en Antas. E Antas e Monterroso levábanse mal. Como Quiroga e Rivas de Sil. Había a riferrafes, e bueno, ali quixeronme facer a Pascua, que de feito no centro de Monterroso mandaban marchar un dos alguaciles, iba por orden do oficial primeira do ayuntamento, se hai algunha vaca que se marche. Se hai algunha vaca que se marche. E eu, claro, cheguei ao principio había, e depois a menos, e a cero. E eu ali de brazos cruzados, e na fonda que eu parara en Monterroso, ele e eu sempre tomaba un café. E claro, charlábamos e tal, e un día xa terminaron dicindo, me pasa isto. E eu tiña que estar ali o tempo marcado de brazos cruzados. E claro, cheguei, contei o Adaxo e dixe, pasa isto con Monterroso. Por mí non te preocupes, se non queren ir, que vayan al anterior ao siguiente, que se diviertan, non te preocupes, non merece la pena enfadarse con nadie. Tú a lo tuyo e tal. Dixérame eles, pasa isto, que é a orden severísima de que non veña nadie. Dase o que decidía onde ibades, onde non ibades, que cargo tiña a nivel provincial? Quen? Dasio. Daxe foi jefe provincial de ganadería. E despois foi delegado. Pero o primeiro jefe que tuve eu foi cando era jefe de ganadería, que estaba na prolongación da calle Quiroga de Ballesteros, onde estaba o goberno, bueno, non sei como é, a delegación agora do Estado. Aquí en Lugo, pois é onde estaba a jefatura no segundo piso. Era o primeiro que chegaba e o último que se iba. Dasio Carballeira, non? Sí, Tella. Un día hasta me riñeu a muller, porque a mí tamén me fastidiaba que chegara tamén, o sea, o que abría a porta era el. Que cerraba. Será posible que viña tan cedo. E chegaba, eu creo que ás 8:30 xa estaba en vez das 9. Depois xa era as 8 que se entraba, pero daquela entraba ás 9. Estaba sempre ali e calquer cosa que lle preguntabas, se non sabías, non te preocupes que mañana tienes la respuesta. E se non, xa un momento. Era unha enciclopedia. Claro, porque despois de antes... A regla de cálculo del, el sabía máis matemáticas que os agrónomos, Tiñen envidia por eso. Foi o primeiro director xeral da Xunta de Galicia de Gandería, non? Sí. Non sei. El despois foi cando pesca, as plazas de pesca e tal, creo No, que cando se fusionou. Era Santiago, secretario xeral, pero tamén foi director xeral. Eu penso que foi que director. lle costoulle un riñón, porque intervención dicía que naranjas de la China. E claro, que o veterinario fora ali, tamén os de pesca non estaban moi de acordo con el, non? Pero el pola veterinaria volcouse sempre. Que relación tiñades no circuito? Facíades só o traballo das enfermedades dos animais ou tamén facíades unha función de asesoramento e de confesores da xente cando vos trasladaba? Bueno, eso xa era depois cada un. Por exemplo, nosotros non debíamos de facer clínica, porque non é que non podíamos facela, estaba prohibida facela. E tiñas uns horarios que estaban marcados.
Depois, a larga, ibas mellorando, sacando de un lado para outro, porque cando empezas... Eu, por exemplo, empecé o de antes de Villa. Eu empecé tamén o de Terra xa. O dali era o de Quiro, era o centro secundario, xa non facías nada. Estaba fijo e viña xente ali. Pero claro, tiñas un horario, tiñas que estar ali o horario que tiñas o que cumplir. As cuestións era que cando deixaron de ser os circuitos oficiales e quedámonos con eles os que nos queremos ofrecernos o que xera quedarse en concesión administrativa. Sí. Éramos como os coches de línea. Por ali non podía pasar máis que o coche de línea que estaba autorizado. Eso con nosotros nunca pasou, polo menos en Lugo. Porque os 5 que estábamos na jefatura dixeron o que máis chifre o capador, que vaya o que lle dé a gana e que traballe o que lle dé a gana, sempre e cando cumpla cas tarifas. Porque claro, se tú tens que facer unha ruta e el vai polas casas cobrando ainda menos que pola ruta, xa me contarás que pasa aí. Eu tuve un que era de Friol en Moimenta. Dice, ese que pasa por aí, a mí que me dixo foi Aguiar, que estaba de presidente do colegio. Fixeron unha ruta por aí falando de cosas do colegio. E eu dixe, mira, cando volvas a ver, dixe que ese que pasa por aí xa estaba antes de que el fora por aí. Así que, polo tanto, ou que se porte ben, ou senón vais a ver quen é Pedro Vila. E aí tuvo que marcharse, porque era no único sitio e onde xa podía facer, que eu fixe en clínica. Vale. E como eran clientes, non a cobraba. Porque quen facía a clínica nese momento? Os manciñeiros ou os veterinarios libres? Ou quen facía a clínica nese momento? Os Veterinarios libres. Claro. Pois Facía tamén inseminación. xa. Porque neso estábamos, eu estaba de acordo como estábamos os outros 5. Faga o que queira, sempre e cando, cobre igual que nosotros. Porque senón, oye... Sí, era como unha tasa, digamos, unha tasa oficial. Porque había unha tarifa de colegio. Xa, tarifa do colegio que... O que cobramos era a tarifa de colegial. Entón, a situación era, pero como na profesión veterinaria, eso ocorre noutras profesións, é o que lle fai o colegio é un ñate, porque eu vexo, por exemplo, medicina, non falarán ben del, pero nunca oirás ao médico falar mal del, de outro. E, bueno, os agrónomos xa non se lle ocurrirá, que senón, se está nun puesto, pasa, en vez de subir, baixa. Porque se dan caña, de arriba para baixo, tamén o que fai, o que se dice desde arriba, é sube como a espuma. Porque eu como bien con eles, e sei o que lles facían e o que non facían. O sea que as profesións todas teñen un porqué. E a nosa ten o que merece. Porque non merece outra cosa, porque ainda non chegamos a ser a profesión que ten que ser. Temos todos os méritos que temos que ter. Sabemos o que hai que saber. A gran maioría, que eu non digo que todo o mundo, porque non todo o mundo non somos iguales, pero no que sabes, telo que transmitir e dicilo. Pero o que non podes é ir falando mal dun que é un veterinario igual que a ti. Se non queres falar ben del, cala a boca. Eso é o mesmo que se pode facer. E eu, con respecto a isto, pois xa digo, cando viñen, porque dicías tú, que eu despois de que fixen o que era xa o circuito meu, eu empecé xa a traballar de outra maneira. Xa eu facía igual a ruta, pero xa iba ás casas. Facía a ruta porque había xente que estaba, por exemplo, en colonización, había colonos que estaban cerca do centro e viñan cas vacas igual ao centro, porque eranlle peles mellor polo que teñan potro.
De outra maneira, agarrar para mover, que non se moveran examinando, era máis, ou explorando, ou que sea. Eu aí estuve facendo, cando eu marchei, farei para esa zona, toda a zona esa de Cospeito e de Castro de Rei, eran labradores. E nesa zona, por donde eu pasei, hai unhas 30 ou 40 explotacións, foron os primeiros que terminaron sendo gandeiros. E despois foron sendo gandeiros, eu xa non digo 100%, pero máis do 80% xa dice que non é labrador, que é ganadeiro. Porque eu dixenlle, señores, de que vivides? Da terra ou das vacas? E cando lle vas demostrando que viven das vacas, da terra tamén, porque teñen prados á forza, non? Pero hai que facer... Eu sempre pensei, con esas que levei, porque eu con esas eu iba, despois de terminar, eu todas as semanas iba a unha ou dúas casas e sentábame con elas ali na cociña. Ali falábamos o que había que falar sobre o ganado, sobre a economía, pois mira, aquí tedes que ser empresarios gandeiros, porque isto é unha empresa. Eu teño, sempre digo o que teño, porque xa é mellor que tuven. Eu teño, esa está en Otero de Rei, en San Lorenzo, en Vilela. Sabedes cantas vacas ten hoxe en ordeño? Botade unha cifra. No, bueno, ahora explotacións orainas de 400, de 600 e de 800 vacas. 750 vacas. 750 vacas, claro. Pero esa era unha pregunta que te quería facer. E non hai máis que el xa. Pero claro, eso está todo por ordenadores, todo con robots, con todo. Pero cando Eu, chegaste... por exemplo, non podía levar esa explotación. Porque eu deixei-no e el seguiu. Pero cando chegaste tú a esa zona en concreto, a Terra Chá, por aí, como eran as explotacións? A explotación tipo que era? De 30 vacas, 20 vacas? Pois dices que eran labregos máis que gandeiros, que teñan moi pouquinhos animais. Cando eu empecé na Terra Chá, unha explotación de 20 vacas era unha gran explotación. Era grande explotación, claro. Tiñan os colonos, os que máis non chegábamos a unha docena, porque habíanlle dado, non sei se era media docena de vacas. Un carro e unha egua. Frisonas ou das outras? Eran vacas frisonas ou das outras? O sea, razas eran? a vaca que había sacadas de as frisonas que había en colonización, o resto eran todas galegas. Rubias. Rubias, pardas, todo. Era rubia galega. Rubia galega. Aí o que había era rubia galega. Mellor ou peor, pero claro, que iban moito a comprar a Monterroso, a feira de Monterroso. Esa é unha vaca máis pequena, e depois xa cando iban recriando, iban seleccionando, ibase facendo cada vez máis corpulentas, e había vacas de sede. Eu tuve algunha explotación da Terra Chá e despois que nunca había no potro. 600 e pico, 700 kilos, que daba no medio do potro. Entonces, eran, claro, unhas vacazas que para inseminálas tiñas que poñerte lentillas, non? E xa para exploralas non vos conto nada, facía falta unha silla. O sea, había aquilo, claro, mellor moito. Depois tamén, claro, empezou a xente a irse cambiando. Esa de 750 vacas, esa era paradista. Tiña todo rubio. E depois foi deixando rubio e pasándose a frisón. Por aí os 2 anos ou así, quedouse con 2 ou 3 vacas rubias e tamén deixou a parada. Porque el quería deixala xa antes. E xa non, que o que che pasou a ti cas vacas sigue pasando cas que veñen, non con todas, pero con algún sempre se contagia. E ese a min é cliente meu.
O sea que, por lo tanto, non hai nada que facer. A esas vacas rubias aproveitábanse tamén pa leite ou todo o leite iba pa o becerro e pa a casa? As vacas rubias era pa queixo e leite. Home, claro, que había de 15 ou 20 vacas tamén vendía normalmente Argeriz. Ese que tiña vendía Argeriz, a centralitera. vendía todo Argeriz. E despois, xa cando empezou a ter vacas de pintas, xa 40 ou 50 vacas, pero claro, fomos pouco a pouco, porque eu o primeiro que dixen é que non é igual ordeñar unha vaca de 10 litros ou 8 litros ou 6 litros que pode dar a que dá 8, xa é unha vaca moi boa, porque son dos corderos, outros son do xato. O sea que había vacas de 12 ou 14 litros rubias, O sea que eso había aí Rosón equivocouse na rubia gallega, porque Samuel dicía eu tamén, dice, en tal sitio hai unha vaca que dá culos e pareos perfectamente, e depois dá tantos litros de leite. Como se cantáramos. E daquelas a aptitude de traballo da rubia, cando era triple aptitude, tamén se daba aí ou xa non a usaban para traballar? No, esas vacas boas traballaban as malas. E depois xa empezaron os tratores, empezaron, o sea, todo foi progresando a medida, claro, esas explotacións boas, o primeiro que facían era comprar un trator pequeno, o que sea, porque claro, xa había diñeiro, non? O sea que, pois, se claro que te direi, pois, se claro de terra, pois igual había, que sei, pois igual 2 hectáreas, 3 hectáreas. Entonces, os outros serán, este de 750 costou un riñón ou comprar un tío que non lle quixo vender nunca. Bueno, eso tiña ali cachos soltos del, además ao lado da casa del. Ainda pasa ahora. En Luis quixo. E eu dixo, pero vamos a ver, home, busca, non tes un amigo aquí? E buscou un amigo. Non lle botou a patada de milagro. Vaite de aí, ves, de fulano de tal a comprar prela e tal e cosa. E ver que non podía comprar. E depois a larga comprou-no, era un soupo. E que non tens ningún parente por aí fora. Se teña unha Coruña. Confías nel? Pois sí, pois dille que veña, que se non o conoce. Dice que quere comprar as terras e tal, para facer unha casiña aquí que está na Coruña, e quero máis e tal. Efectivamente, veu, e cando se enterou, subiu polas paredes. Claro, que daquela non había nin concentración nin nada, claro. Hoxe está el solo, unhas compradas. Pero esa zona está toda concentrada xa, non? Esa está todo concentrado. Non sei se as heteras que terá moitas, ten moito ganado, e o que non ten comprado, ten arrendado. O sea que ali quedou solo, non hai máis gandeiro que el. Venderon, outros viñeronse para logo, outros morreron, e os fillos fixeron carreiras, o sea que está el solo naquela zona. E claro, con moita propiedade, ten os 6, 7, 8 traballadores. Ten ainda un que chegou cando eu ainda estaba inactivo, que teria por aí 12 ou 13 anos, e ainda está con el, un portugués. Pois que o garde, porque agora mano de obra non hai. En Portugal, trouxo a muller tamén para aí, están aí a aparecer, e os fillos e todo. Cando exercías, cales foron os millores momentos e os peores? Cando traballabas de clínico, cales foron os millores momentos, cando te sentiche máis orgulloso da profesión, de cousas que fixeras, e cales os menos? No, bueno, eu, como podo comprender, eu alegrei-me de todos, porque o que máis ou que menos, o que non quería, porque houve os moi bons, que cando era no inverno, xente se aí no tiro da cociña, porque eran as cociñas ao redor andabas e todo, non? Que ven con frío e tal, efectivamente, estaba o patrón, arrimábase
E que eu levei aquí xa toda a tarde, séntase aquí e tal. E, efectivamente, ali me sentaba. Eu que a xente que me facía, eu xa o sabía, o que eu Lles me mandaba. comentaba, o que a mí me parecía que había, por onde había que ir mellorando, e ganando un duro máis, etc. Porque claro, o meu planteamento sempre era o mismo. Cando ganes un duro, se subimos a un duro e unha peseta, eu creo que vamos en boa liña. Se a perdemos, é mal, e a culpa é túa e miña. A ver de nos vamos. Isto falábamos con ese grupo que tiña eu. Eu, de feito, cos outros, pois, cos houbo. Eu tuve, que se me acorda ahora, eu con esa xente non dicía nada. Terminaba a contar, os chistes sempre escutei moi mal, pero contáballe un chiste. E depois, cando marchaban, pois claro, tiña puestos que se fuera igual, había 30 vacas. Aquilo parecía unha feira. Entón, a situación, decías tú, demonio, había algún xa que o grupiño así máis, que nos levábamos moito mellor, e máis amigos, como digo eu, que había unha relación máis fluida, se cada esperaban. E dicía, é porque non lle reñeu a fulano? Porque claro, contáballe un chiste e ala el que se divertira. Dice, para que vou perder o tempo eu con un tipo que non me fai caso? Entón, dice, e a ti por que che reño? Claro que me reña, claro, porque se fabas a cousa mal, é que o que pasa, a culpa é tua e a miña, que che consinto que a fagas cando non debes de facer. Fala ben e non che riñerei. Se sigues facendo mal, claro que che riñerei. Pero se non, se terminas como outro, entonces outro chiste. É claro, eso nunca había chiste, sempre iba camiñando. Situación, pois claro que pasei ben. Houve un que me dixo, e levábamos moi ben, e sempre era dos que era, non do grupo ese tan bon, pero tamén tiña por aí xa unhas 40 vacas, ou así, cando estaba xa a cousa xa como se pode estar agora. Agora probablemente, se cual xa cerrou, porque o fillo traballaba na Diputación, na granxa de Diputación, e non creo que quedara. E era un mandamás, porque a meu fillo, claro, usted dille tal, pero xa sabe como é. Xa o sei como é, pero o que non lle pode consentir é que faga o que lle dá a gana. Entonces, a situación, eu, cousas que fixen da tese doutoral miña, que non había nada feito, eu nesas explotacións fixen o que quixen. E co permiso deles, claro. Cando lle dixen o que quería facer, dicir, aí ten as vacas. Faga o que queira, e probe, e mire, e isto, e aquelo. E claro, dito, bueno, porque que vamos mal, vamos, claro, eu ali, contaba o que había, con o Miguel Abad, e de, bueno, pues vamos cambiar por esta outra liña, a ver. Por aí fomos buscando solucións, unhas mellores, outras peores, pero como é un síndrome, o que hai que fazer é un bon diagnóstico. E facendo un diagnóstico, sabes tratamento que tens que dar, porque tirar así a masa contra a parede, hai veces que pega, pero outras veces caixe. Entón, a situación, con ese, eu depois sempre me ría co fillo, e dice, sí, igual, este naceu así e non cambia. Dixelle, claro, o que lle tiña que dicir, e a contestación del foi rotunda. E dice, mire, don Pedro, usted de veterinaria sabe moito, pero de prados non sabe nada. Deu a volta e marchouse. E dixe, ao fillo, dice, pero é que é un cabezán, se tamén eu, claro, porque o que o fillo falaba o que debíamos facer. Ali normalmente, despois, claro, despois tamén ve o rego, porque o fillo xa se cansou de dizer, dice, mira, aquí, sigo traballando na Diputación, é moi buena, se fai o que se lle dá gana, pero vas por moi mal camiño. Fai o que se ten dito don Pedro, que é o que hai que facer.
eles a erva tardaban, era fibra, deixaban que semellara a erva no prado. E claro, a proteína, hai moi buenas. E eu arre de Dios que había que cortala en flor. Pero é que dá menos rendenza. E depois teño que comprar a semilla. Pero se a semilla, se non che vale nada, se a forra se cuadra, en vez de dar 4 kilos de pienso a unha vaca, se cuadra con 3 chegache, porque o outro dache o forraxe. E a ver se se mete isto na cabeza. E todas estas cousas era, claro, a base de ir falando con eles, e vendo as cousas como había que facelas. E non me pesa o tempo que perdín con eles, ao contrario. O sea, porque na maioría dos casos facían caso, non? Que na maioría dos casos a xente facía caso. Sí. E foron mellorando, e foron... A gran medida porque aí vinha que eu tamén, se non facían caso, a mí fastidiábame que perderan dinheiro. Porque as cousas eran así. Porque eu tuve unhas explotacións cando empecé a fazer inseminación aquí, era por as mañás, e polas tardes tiñas libres. E levaba granxa de porcino en Lugo, e depois tamén, claro, empecé con un en Puebla San Julián, depois tamén levaba en Vacuno, e depois tamén, eu cheguei hasta Sarria levando granxas de porcino, polas tardes. E en algunhas levei, o sea, estuve na Isa de Sarria, concretamente, foi a primeira que tuve. E depois tuve outras dúas máis. Unha aquí en Lugo e outra en Demonio de Pueblo San Julián. Que íbamos ao porcentaxe. Se había ganancias, eu cobraba sobre ganancias. E se había perdas, íbamos ao meu bolsillo. Eu non cobraba nada. Entón, onde había discusións? Había discusións na cuestión de que porcentaxe iba a levar eu. E algún dicía, pero tal... Claro, ao principio dicían, bueno, adiante. Pero claro, eu tamén pasaba máis horas con esa xente. Procuraba que, claro, se iba ben tamén para min. Chegaba a casa, había que hincar o codo, e había que ler, e había que preguntar, e había que chamar a León, había que... O sea, eu sempre dixen que a agua limpia e a fuente limpia. Donde se saben é máis arriba. Sempre hai quen sabe máis que un. E, polo tanto, non hai que cortar ningún lazo. Eu fixeno sempre así, e digo que creo que fixen ben. Para min e para os demais. Porque, como me contaba, eu transmitía. En outra situación, cando chegas a unha cousa dese tipo, e dices, bueno, como é posible que esas personas fixeran isto? Claro, porque eu empecé a fazer isto antes de Villa, con un paradista, ademais. Tiña problemas co ganado, a ver se pode vir pola noite, isto eu quero, e tal, non sei que, o de sempre, para que nos operan, que va a salir. Non se preocupe. É claro, tratáronse, e depois dixe, bueno, sabe o que pasa co toro? E dixe, claro, pois non cubre as súas, polo menos non cubre as súas. Pero é que, claro, se ven a examinarvos, pois é o que queren que faga. Se volvemos a empezar, estamos na mesma, é a roda que non para, pero para mal. Hai que cortala e cambiar de roda. Entonces, ese señor, claro, empezou a ter crías, e eu, a ese, claro, como non tiña casi ninguna cría, levábase moi ben co médico. E ele, claro, tamén me levaba ben con Félix, pero moi ben. E era que me contaba todo. Oye, que está fulano e tal, que coño que brama e tal, porque ahora dices... Claro, o acordo era que a mitad das crías das vacas que non habían empreñado, a mitad eran para min. E claro, el levaba a Monterroso a vender, porque antes había feiras, pero era de cerdo, non había máis que porcino. Nin ovellas nin nada, porcino solo.
E toda esa xente iba tal, e decía, non sei se me estará engañando, porque esas xatos eran moi bons, isto e aquelo, e eu paro, ben vexo o precio que hai, e tal e cual, que non, que isto, que aquelo e tal. E depois dicía yo a Félix, pensa con gaño e tal, e todo aquelo. Pero claro, é que a mitad, como sabía que era amigo de Félix, dígalle a ver se é que me pode rebaixar algo e tal e cual. Repartir as ganancias sempre é complicado. De feito, terminei baixando a cero, pero pasamos así uns 2 anos, E o tío, e depois, claro, teníamos sendo os amigos, e pagaba a examinación e outra cosa mariposa, ou a consulta clínica, ou o que fora. Pero aí empecé con isto e eso, depois seguí co porcino. E claro, cando lle falas de que levas un 4% da tinglada, a volta, por exemplo, de medio ano, dice, coño, antes cobrábame isto e agora estou pagando moito máis. Bueno, tamén estou ganando moito máis. Claro, pero eso non se conta. Pero eso non se conta. Vese o que gastas, non o que cobras. Entonces, sempre é o mismo, o sea, hasta que os convences, e, bueno, podemos volver ao de antes. Vamos a facer algo que agora xa sabe bastante como ganadeiro. Pois agora traballa solo, o sea, co que fai, pero non lle vou buscar novas vías. Porque para qué? Xa é bastante veterinario, xa pode seguir facendo o que queira. Pero termina sempre facendo o que a xente que é gandeira de verdade, ese non quere ser veterinario, quere ser gandeiro. E de frente, deron moito máis cartos os que inseminaron eles, o tempo que empezaron a inseminar eles, que non sei, igual foron 3 ou 4 anos ainda de ejercicio meu, esos cada vez que me chamaban, se pode vir a verme unha vaca, isto e aquilo, tal e cual. Sí, porque non vou vir. E depois ten que esperar a que termine o traballo, e xa lle vou á casa. Estar que nos aconselle algo aos novos. Sí, eso era o... E a situación, cando termino con isto, claro, chegaba, e cando estaba ali, bueno, e se me mira esta outra, bueno, claro, e a outra, claro, chegabas a un establo de 40 ou 50 vacas e había que mirarse cada 10 ou 15. Xa, aproveitando que estás por ali, claro. Entonces, claro, mirabas aquelo e cando terminabas e arreglabas unhas e outras mandabas ao matadeiro, porque isto xa, eu polo menos, eu xa sabía que habían ido outros antes, pero as cousas que non teñen arreglo, non teñen arreglo. Hai que dicilo, non hai que andar gastando cartos. Se te equivocas, hai que dicir, pois aquí equivoquei, me vamos dar a volta ao outro lado, que non pasa nada. Eu sempre dixen que se un se equivoca, hai que dicir que se equivocou. É ser responsable do que fai un. E non ocorre nada. Que pasa? A situación con estes é o que lle escribía, como dicía outro, era contenedor, pero non de 2 gallos, igual de 4. 22, 22, 22. Que me cobro máis co fulano, que era do lado. Claro, pero se sigue sendo cliente meu, e vostede non. Como xa é veterinario, e os veterinarios cobren todo o que podo. Porque xa me contará. Pedro, estaríamos aquí falando horas e horas e horas, pero non tampouco temos todo o tempo que a ver como se despois se resume todo isto. Nos gustaría tamén que nos dixeras, porque esperemos que este reportaxe o vexan estudiantes de veterinaria, estudiantes que están empezando ahora. Que lle dirías tú a un estudiante que está empezando ahora, a un rapaz que vai a facer a antigua selectividade, EBAU, ou PAU, que non sei como se chama, que lle dirías tú a unha persona que está estudiando veterinaria ou que quere estudiar veterinaria? Ou que acaba de licenciarse? Esa é unha pregunta con unha difícil resposta, polo menos para min. Que se é unha gran persona, lle diría que escollía unha profesión
mellores que hai para traballar no campo que queira, que é amplio, e para ser un bon profesional e axudar aos gandeiros que o merecen. Non sei máis que podría decir, que ningún dos que estamos aquí nos equivocamos ao elixir a profesión. Que os pros e os contras que ten. Ten cousas que son moi difíciles de aceptar, pero que as temos que aceptar, porque son culpa nosa. Entón, cando me dicen, no, es que os veterinarios, sí, de acordo, de completo acordo, pero é que vosotros tampouco axudades moito a que a profesión cambie, porque esos que son, como dicides vosotros, o que hai que ir apretando as torcuetas para que cambie ou deixar de que faga o que está facendo, porque as cousas son así. Unha persona que é profesional ten que ser profesional toda a vida. Eu sigo sendo veterinario como cando terminei. O que pasa que eu mesmo hoxe son dos que digo que non podo exercer de veterinario, porque faría moi mal, moi mal. Eu vexo as miñas limitacións. E hoxe xa non son capaz eu que sei, se quadro meter a mão e facer unha exploración, pois probablemente xa podría facer. Non digo que non, porque foron moitos centos de vacas as que pasaron por este brazo. Centos de vacas, Que agora xa miran con 40 días. As preñeces. Antes mirábamos máis tarde. Eu fui un tuno, que se me olvidaba de decir. Bien. Toquei a bandurria na tuna de veterinaria de León. O sea que a situación é para... Sí. Tuve as miñas... non son de beber. Non son de beber porque, ainda que son da terra do viño, pois non, eu sempre comín con auga, sigo comendo con auga, e teño cargado, pois, o que se podía, é que non podías, que non había carta tampouco. As circunstancias eran... Pero cando salías de Catuna, pois sempre había quen pagaba rondas para cada tal. En fin, o sea que eu teño tamén unha anécdota deso. Na calle de Ordoño había, non me acordo a cafetería, como se chamaba o nome dela, pero iban médicos, abogados, xueces, iba xente e daqui iba tamén ao casino e iba tamén o café de día tal, normal facían ali. E habíamos estado toda a noite de rondallas. E a mí ocurriu-me pedir un vaso de leite cando, a ver, queres tomar tal. Cando chegamos ali, me daban a tomar tal, pasas a bandexa, e dices, queres tomar o que queres tal. Eu pedi un vaso de leite. Estaba sin cenar. Estaba, desde a comida, habíamos salido e adiós moi buenas. E claro, ás 11 da mañá ou 12, xa me contarás que iba a tomar despois de toda a noite de farra. E díceme, non sei se era médico ou abogado. Pero que tú non eres tomando un vaso de leite. Bueno. Oye, pues creo que... Retirei o vaso de leite e dixe, este señor paga, debe unha copa de coñac. E tomei unha copa de coñac con dolor de corazón. Pero era o que tocaba. Xa está ben, paga que os tomas o copo de coñac co vaso de leite. Bueno, pues oye, Pedro, pues moitísimas gracias por esta charla tan agradable. Mas vamos a dicir que me encanta o que estades facendo, porque a veterinaria hai que darlle pulo. Hai que darlle desde todos os puestos. E hai que
E o que non sea como ten que ser, hai que dicirlo. Porque hai quen pensa que é o rei do mambo. E o rei do mambo non nos hai en ningún lado. E se hai algún rei, hai outro que é máis mambo que ele. O sea que teña sentidiño, que é o mellor que se pode ter nesta vida. E na profesión veterinaria xa digo que po que queirades e no que poda servir, xa sei que teño uns amigos enormes e que tedes outro amigo aquí, Muy bien. para o que sea. Oye, pues muchas gracias.